Saúdos, como están? O Pleno do próximo xoves vai aprobar unha declaración institucional en defensa do Partido Xudicial de Santiago, consensuada entre os tres grupos políticos. Ese foi o acordo acadado esta mañá na Xunta de Voceiros que presidiu o alcalde e que tamén decidiu convocar unha reunión do Consello Económico e Social. PP, PSOE e BNG coinciden en que o conxunto da sociedade de Compostela ten que unirse para frear a lei orgánica do Poder Xudicial que deixaría a capital galega sen os seus xulgados. Non é unha foto habitual, pero a gravidade do tema exixía a unidade dos tres grupos políticos municipais. O alcalde presidiu esta mañá unha xunta de voceiros que tiña un obxectivo claro, amosar a contundencia do Concello de Santiago no rexeitamento á nova lei orgánica do Poder Xudicial, que podería deixar a capital galega sen os seus xulgados. Existe unha coincidencia total e absoluta na cidade, se sean colectivos empresariais, se sean colectivos veciñais, sociais, de que sería un paso para atrás de xigante, de 50 anos para atrás, que Santiago perdera a súa actual planta xudicial. E que, polo tanto, hai que facer todo o posible para que ese anteproxecto non se materialice tal e como está redactado hoxe. Hoxe non remata nada, hoxe comeza todo o proceso de defensa da demarcación xudicial para a nosa cidade, que é capital de Galicia, e, polo tanto, insisto, exactamente igual que me precedeu na palabra, que o que temos que facer é decirle aos veciños que este é un problema de todos nós, non somente da corporación, e, polo tanto, que todos temos que estar de acordo e tirar na mesma dirección en defensa dos intereses da nosa cidade. Compartimos, de alguna maneira, que preciso que na redacción definitiva desa lei, desde logo, se recollan as peculiaridades de Santiago como capital de Galicia e que, desde logo, que esa nova figura, se é que desaparece o Partido Xudicial como tal, que esa nova figura de tribunal de instancia non teña unha demarcación, desde logo, provincial, sino que Santiago, desde logo, conte con tribunal de instancia en as mesmas condicións que ten na actualidade cos actuais xulgados, cas actuais xurisdiccións de Santiago. BNG, PSOE e PP queren que a lei orgánica do Poder Xudicial teña en conta que Santiago é a capital de Galicia e tamén as peculiaridades da nosa comunidade. Esa reclamación estará incluída nunha declaración institucional que o Pleno da Corporación aprobará o próximo xoves e que lle será remitida despois a outras entidades compostelás, a Xunta e o Ministerio de Xustiza. Bueno, creo que, por suposto, está sumando forzas, está sumando toda a corporación e, por tanto, unha corporación elexida democráticamente por toda a cidade. En ese sentido, o acordo eu creo que será unánime, que por outra parte se trasladará tamén a outras institucións, que terán a oportunidade tamén de apoyar esa declaración institucional e que se remitirá por outra parte tamén ao Ministerio e a Xunta de Galicia. Os tres grupos municipais coinciden tamén en facer un chamamento á cidadanía para que se sume á defensa do Partido Xudicial de Santiago e que, lembran, perder os seus xulgados sería para Compostela un enorme paso atrás. E a outra noticia do día é a desconvocatoria da folga que ia arrancar hoxe mesmo no Servizo de Urxencias do Hospital Clínico. Os sindicatos médicos CEMS e Omega decidiron suspender o paro tras chegar a un acordo ca Xerencia da Xestión Integrada de Santiago. Iso sí, os sindicatos sinalan que ese acordo está pendente de atar flecos, de redactar o documento e de manter as últimas reunións. Pola súa parte, fontes da xerencia do CHUS amosaron a súa satisfacción por chegar a este acordo que supón a desconvocatoria da folga no Servizo de Urxencias. Os sindicatos CEMS e Omega denunciaban que a dirección do hospital estaba a incumprir de forma reiterada as normas elementais que se aplican noutros centros hospitalarios galegos, como a existencia dun plan funcional de urxencias. Ese plan, din, debería servir para paliar as deficiencias do servizo que levaron a que se acumularan os pacientes nos corredores, onde tamén morreron dous doentes nos últimos meses. O acordo garante que esa situación non se vai repetir e tamén supón o reforzo do persoal médico. Pois relacionado ca sanidade, o voceiro municipal do PSOE denunciou hoxe que o Centro de Saúde de Galeras vai ser bastante máis pequeno do que estaba previsto nun inicio. Paco Reyes teme que esa reducción de espazo en 1.150 metros cadrados supoña tamén unha reducción dos servizos sanitarios que prestará o ambulatorio. O PSOE vai levar ao Pleno da Corporación e tamén ao Parlamento Galego unha pregunta para coñecer os motivos da reducción de metros cadrados do futuro Centro de Saúde de Galeras. É que no informe dos arquitectos do ano 2008 falábase dun edificio de case 4.300 metros cadrados, que quedaron en algo máis de 3.100 metros cadrados nun segundo informe deste mes de abril. O voceiro socialista Paco Reyes teme que esa perda de espazo signifique perda de servizos sanitarios.
unha petición ao Goberno da Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Sanidade, para que entregue o plan director do Centro de Saúde de Galeras e poidamos ver cal é a modificación ou o impacto desta reducción de metros cuadrados nos servicios asistenciais do Centro de Saúde de Galeras. Imos ver exactamente cales son as xustificacións e os fundamentos para esta reducción de metros cuadrados e a posible reducción, insisto, de servizos de asistencia sanitaria. Ademais, a Paco Reyes preocúpalle que a Xunta lle estea a regalar un aforro de custos á empresa privada que construirá o centro de saúde. O ambulatorio de Galeras daralle servizo a unha poboación de máis de 15.000 persoas. A Consellería de Sanidade sacou o proxecto a licitación no pasado mes de febreiro cun orzamento de 3,3 millóns de euros. Cambiamos de rexistro. O próximo sábado volve a Alameda a Feira do Libro, que vai xa pola súa edición número 33. A Federación de Libreiros confían a traer máis público ca nunca, grazas ás actividades paralelas. E que haberá un pouco de todo, dende obradoiros de lectura en braille ata actuacións de hip-hop. Tampouco faltarán as habituais sinaturas de libros, con autores tan recoñecidos como a Manolo Rivas ou Rosa Neiros. Dende o próximo sábado e durante 9 días, a Alameda acollerá unha nova edición da Feira do Libro de Santiago, a número 33. A cita foi presentada hoxe nunha rolda de prensa na que participaron o conselleiro de Cultura Xesús Vázquez, o alcalde Ángel Currás e o vicepresidente da Federación de Libreiros de Galicia. Xosé Antón Pedreira quixo poñer o acento no empeño dos organizadores por atraer novos públicos. Para iso, na feira deste ano verá actividades paralelas do máis variadas. Temos cun K11, na cual se vai o mércores día 30 na Secretaría da Feira do Libro, vai haber un obradoiro de lectura no sistema Braille. E mesmo tamén tratando de achegarnos a todos os públicos, e en este caso este ano, pois vamos ter uns obradoiros de hip-hop tamén, porque creemos que, bueno, está aí, hai unha mocidade que está moi dinámica e que creemos que tamén temos que acercar a eles. A actuación da Banda Municipal de Música de Santiago, o desfile da Asociación do Traxe Galego e as actividades infantís completan unha programación na que non faltarán as habituais sinaturas de libros. Pola feira pasarán autores como Manolo Rivas, Rosa Neiros ou Diego Ameixeiras. En canto ás casetas, haberá 13, con librarías e editores procedentes de toda Galicia. Na feira colabora a Consellería de Cultura, que entende que lle hai que dar un pulo ao sector do libro galego. Continuar a impulsar o sector do libro en Galicia e, por outra, continuar mellorando a oferta de actividades que se desenvolven no marco destas feiras e que desde o ano pasado combinan as habituais sinaturas de libros e presentacións de autores con actuacións teatrais, exhibicións de danza, etc. A de Santiago é a primeira das 12 feiras do libro que se celebran en Galicia. O ano pasado, por todas elas, pasaron máis de 300.000 visitantes. Nesa rolda de prensa, o conselleiro de Educación e Cultura foi preguntado polas informacións que apuntan a que centos de universitarios poderían perder o curso por non poder pagar. No caso concreto da Universidade de Santiago, o ano pasado remitironse máis de 2.000 notificacións por impago no período voluntario. Xesús Vázquez asegura que a Xunta estudará caso por caso e comprometeuse a que ningún alumno teña que deixar os seus estudos por motivos económicos. A ninguén se lle escapa que, igual que existe abandono escolar a nivel universitario, ese abandono tamén é moi grande, moitas veces a mitad do curso. Polo tanto, poden ser unhas circunstancias concretas. En todo caso, hai que esperar a analizar esos datos. Vamos a intentar analizálos en profundidade cas propias universidades, nome por nome, caso por caso, para ver, porque é certo que ten que se cumplir. E a Consellería mantén o que dixo dende un primeiro momento. Un alumno que é un bo alumno, que quere, non pode ser que por circunstancias económicas quede fora do sistema universitario ou do sistema educativo en xeral. Achegarlle a lectura e a escrita aos máis pequenos é un dos obxectivos da Consellería de Educación e da Editorial Calandraca, que colaboran un ano máis nunha campaña de animación a lectura que desta vez leva por título Outro conto mamá. O programa arrancou hoxe na Galería Sargadelos e prolongarase ata finais de maio. Sesións de contacontos con música para os máis nenos e obradoiros de ilustración e escrita creativa para os rapaces de segundo e terceiro ciclo. Desde hoxe e ata o 31 de maio, os máis pequenos poderán pasar pola Galería Sargadelos para participar na campaña de animación a lectura que poñen en marcha o Concello e a Editorial Calandraca.
Esta actividade cumpre xa 14 anos e o seu coordinador di estar encantado por repetir a experiencia. Nos estamos encantados de repetir a experiencia e sobre todo mantela durante tantos anos, porque o traballo, digamos, no tempo, o traballo continuado é un pouco que pensamos que dá os froitos. Entón, estamos encantados de repetir a experiencia co Departamento de Educación. Todos os nenos soñan nanas do mundo será o lema da festa final que se celebrará o 24 de maio na Sargadelos. Neste día farase unha lectura dramatizada do álbum ilustrado Mamá de Mariana Ruiz Johnson, a gañadora do Premio Internacional Compostela. A obra gustoulle moito a concelleira de Educación, que está moi satisfeita ca participación dos nenos nesta campaña. É magnífico poderos ver pois sorrindo e participando activamente de todos os contacontos. Bueno, ademais este ano con esa obra Mamá, que eu estaba especialmente satisfeita con esa elección porque foi unha obra moi bonita, moi emotiva para todas as nais. Ademais, a Galería Sargadelos acolle unha exposición de ilustracións aberta ao público en xeral. Nas actividades da campaña de animación a lectura poden participar mesmo os bebés baixo inscripción. Espérase que máis de 4.000 nenos se sumen ao proxecto, que rematará ca actuación de Paco Nogueiras. E a concelleira de Normalización Lingüística, Rebeca Domínguez, presentou hoxe a segunda convocatoria do programa que pretende promover o uso do galego na publicidade. No concurso poden participar todos os establecementos empresariais radicados en Compostela e os profesionais da comunicación e da publicidade. Para participar no concurso será necesario presentar un proxecto orixinal dirixido a publicitar un establecemento comercial, hostaleiro ou empresarial, un grupo formal ou informal de establecementos ou unha asociación do sector que forme parte do tecido socioeconómico compostelán. Todos os proxectos poderánse deseñar para calquera formato e soporte e con absoluta liberdade creativa. Co lema "uns gañan e outros non", a Concellería de Normalización Lingüística, ademais de promocionar comercios, negocios e o uso da lingua, outorgará unha contía de 5.000 euros o gañador. O prazo para presentar os proxectos ao concurso remata o 15 de xuño. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido que nos depara o tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá en Galicia teremos ceos anubrados con posibles chuvias febles e ocasionais máis probables durante a mañá. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán frouxos do oeste-suroeste. O xoves será unha xornada inestable, con ceos anubrados e chubascos localmente treboentos. Os ventos serán do sur, frouxos no interior e moderados na costa. As temperaturas manteránse sen cambios ou irán en lixeiro descenso. No venres os ceos estarán anubrados con chuvias xeneralizadas. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro ascenso, pero as máximas poderían baixar. O vento será do sudoeste, forte na costa e moderado no interior. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados, pero non se agardan chuvias. O vento será frouxo do sudoeste e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. A máxima será de 16 graus e a mínima de 9.
Para os xoves agárdanse ceos anubrados con chubascos. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do oeste pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. No venres os ceos estarán cubertos con chuvias durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do sur-sudoeste. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas baixarán ata os 13 graos. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, non se movan, regresamos de contado co Preguntoiro.